altri nunca. Creo que é o mensaje máis importante que deberíamos de dar xente que nos dedicamos ás redes sociales e somos daqui, desta terra. Porque se tanto nos orgullesemos de ser gallegos, tamén temos que saber defender o noso e defender a nosa terra. É bastante serio o feito de que en Galicia nos queiran meter unha planta de macrocelulosa no medio de Galicia. Evidentemente, jodéndonos a nosa paisaje, jodendo ríos, jodendo mares, e isto non se pode consentir, porque a Xunta propuxo que isto é ambientalmente viable, cando evidentemente non o é. É desto que tanto che din, non te podes meter nesos temas, claro que podo e debo facelo, que é moi diferente. Quero que os meus fillos e os meus netos o día de mañán poidan disfrutar de Galicia da mesma forma que o disfruteu hoxe, sin unha macrocelulosa que cho impida. Vai ser unha manifestación moi grande, tanto por mar como por terra. Decirlle a toda a xente que está arriba, que parece que non nos queren escoitar, que altri nin hoxe, nin mañán, nin nunca, e que Galicia non se vende.